Bon, moi boas tardes a todas e todas. Primeiro agradecer pois, ao Centro Cultural de Pozada por facer este tipo de actividades que non só nos recorda os restos, porque ao final estamos falando, parece que estamos falando de xente que ven de outro planeta, pero non deixen de ser nosos antepasados. E vivir tal vez nunha aldea de fai 100 anos, 150, de, bueno, as súas cortes de pedra pequenas e tal, de como vivía esta xente que eran nosos antepasados, vai saber que tampouco era tan diferente a súa forma de vida, e que viviran fai máis de 2000 anos onde nós vivimos. Entón, agradecer, non, o esforzo, non, por facer recordar isto, por el valor, porque, final de contas, non deixa de ser iso, os nosos antepasados, non, que aquí viviron onde nós vivimos hoxe en día. Bom, vejo que hai unha boa afluencia de xentes importante, e agora vamos entrar un poquinho máis a fondo no que hacía de Caneiro, de forma máis didáctica e, bueno, entretida. Vamos comezar co básico, non? O que ven sendo un castro, non? Pois un castro é un asentamento, non? Unha forma como fora sentir unha aldea fortificada, porque estaba fortificada, tiña grandes defensas, que é pois característico na cultura galaica. Os galaicos era a tribu que vivía onde sentían os nosos galegos, o norte de Portugal e parte de Asturias e Castela e León, e estaba por basado en iso, en diferentes castros, non? Recordar un pouco os castros como sentía o que son as aldeas. E máis, na terra galega é raro unha aldea que non ten un castro. Pois máis ou menos o que sentían son as aldeas eran os castros antigos. Para onde se asentaban os castros? Hai que ver que os castros é unha forma de vida, unha forma de construir un poboado que durou moito tempo. Dos primeiros castros do 1000 antes de Cristo, os últimos castros máis modernos, que son no 500 despois de Cristo, pois pasan 1500 anos. É dicir, en 1500 anos, cando aquí Caneiro leva 300 anos abandonado, que se non vía nadie, se construiu o castro da Croa de Ribadeteira. É dicir, vai cambiando a estrutura, a forma de vida, e os castros se van adaptando ao terreno, non? Pero a base clásica dun castro é buscar un asentamento que este elevado e teña un campo de visión sobre o contorno para vigilar as súas terras de cultivo, sobre todo o gando, que é un pobo moi gandeiro, como somos hoxe en día, e que estuvera unha defensa natural, é dicir, un sistema de defensa de fosos ou caídas, xa naturalmente, pois, fácil bueno, para defender o poblado, non? Que xa naturalmente fora fácil de defender o poblado. E así, pois, aparecen castros como o de Caneiro, onde vamos a entrar agora un poquinho máis a fondo, que son, é dicir, este castro é especial porque é un castro que data antes da chegada dos romanos. Collamos o ano cero, fai 2000 anos, non? Como referencia, cando máis ou menos chega aquí os romanos, pois casi todos son posteriores deste. É un castro que é de antes, e cando chega máis ou menos os romanos, pois este poblado non se sabe o por qué se abandona. Decir que este poblado, que xa miraremos cando estemos arriba, e o famoso castro de Troña, son casi semellos, porque desde Troña se ve Caneiro, e desde Caneiro se ve Troña xusto de frente. É dicir, cada un está a un lado do río, nacen en torno aos 6, máis ou menos, que se crea antes de Cristo, é dicir, na mesma época. Teñen unha cerámica que a pintan e a diseña máis ou menos igual, solo que un chega a época de Roma, Troña, crece e evoluciona, e Caneiro non sabe por qué se abandona, pero son seguramente dos castros gemelos e serían da mesma tribu daquela época. Aquí viviría o mesmo clan e a mesma tribu, tanto un lado do río como outro. Un controlaría aquel lado do río, Troña, e deste lado controlaría pois Caneiro, non? Deste lado do río. Falando xa de Caneiro, decir que é un castro que non se atoparon restos romanos habitables. Por exemplo, algo que caracteriza cando os romanos chegan, se colle influencia deles, habita, como decir, en época de romano, que aparece un fragmento que era tella romana chamada tégula. É dicir, os romanos facían unha tella parecida a nosa antiga, que eran uns rectángulos de cerámica longos, anchos, e tal forma chegan, iso é máis productivo que ter teitos de palla, máis durareiro, máis todo, pois se cambia a tégula romana, non? Normalmente nos poblados que están influídos por Roma aparece moita tégula, sin en cambio aquí en Caneiro, que temos aquí ao lado, non aparece nada. E despois tamén, algo importante é a vivenda. A cultura galaica, clásicamente como en Irlanda, nas Islas Británicas ou na Bretaña Francesa, temos a costume, que se chama dentro do mundo céltico, de facer as vivendas circulares ou ovalares, pero sempre respetando o que é o círculo e a forma circular. Cando Roma chega e o mundo mediterráneo, eles non, eles a teñen cuadriculada ou rectangular, que é unha vivenda por moito máis fácil para facer, porque se vos podes dar unha idea, vedes unha vivenda circular e unha cuadrada rectangular, e queres ampliar a cuadrada, só hai que adosar de 3 muros máis, e sigues ampliando. É dicir, unha vivenda que cando chega a costumbre romana aquí, se asenta, e os castros ven que é máis fácil de facer, máis fácil ao mesmo tempo de aumentar a vivenda se crece, e se pon, pois a vivenda casi que cuadrada de moda. En Caneiro non o temos. Todos os que aparecen son circulares ou ovalares, por lo tanto, tampouco temos unha presencia romana, de que en Caneiro non hubo presencia romana realmente.
sin terlo no comercio. E iso é algo que é interesante en este castro. Cando nos anos 70 empezase, bueno, a estudiar de novos castros despois do franquismo, hai unha serie de castros que chaman a atención de un deles é Caneiro, a nivel galego, porque hai castros que se ven que están, a maioría que están estudiados están moi romanizados, o que dixemos antes, aparecen moito resto da presencia romana, e hai outros que non aparecen tanto, pero aparecen moitas probas de comercio co mundo mediterráneo antes de chegar aos romanos aquí. E un deles é Caneiro. Caneiro, como falamos nas súas vivendas, en lo que aparece, ten unha clara influencia céltica e do mundo atlántico, é dicir, como era o mundo céltico, o mundo do Atlántico, non o Mediterráneo. Pero pola contra, cando empezan a excavar e empeza a aparecer material, é dicir, material arqueolóxico, vense que ten un comercio importantísimo pois co mundo Mediterráneo. Unha prova deles é que en torno ao 4-3 antes de Cristo, que estou falando antes de Cristo, aparece o resto dun fragmento cerámico que parece vindo da Magna Grecia. Magna Grecia se chamaba antiguamente o sur de Italia, que eran as colonias que os griegos tiñan no sur de Italia no 3 e 4 antes de Cristo. É dicir, como chegou iso aquí a Fozar, a Caneiro? Que aparecera un castro de liña de costa, da zona de Vigo ou tal, que había así un comercio comercial máis importante, non é estrano, pero aquí estamos falando xa de terras do interior, é dicir, tiña que haber un tráfico de comercio con Caneiro que ia ser tan importante Caneiro naquela época que cando menos o tráfico mediterráneo de comercio chegaría aquí. Tamén nos chama a atención que apareceu do mundo mediterráneo un fragmento de vidro, é dicir, o que sentía vidro azulado que apareceu incluso outro povo mediterráneo que son os fenicios, moi importante para anteriores a Roma, e tamén nos aparece un trociño pois aquí en Caneiro, é dicir, o tráfico de Caneiro comercialmente de Roma era moi importante, porque claro, o poblado tiña que ser moi referente na época antiga. Tamén outro dato curioso na cerámica, ahora xa falando da indígena, porque aquí, ao parecer en Caneiro, se producía moita cerámica indígena. É dicir, eles, os propios habitantes do castro, seguramente, como tamén está construído sobre unha elevación arcillosa, pois tiñan unha factoría propia de cerámica moi importante. E algo curioso é o molde que nos veis así. Ese molde, que a partir de aquí, un molde era porque seguramente facían a vasija de cerámica que quixeran facer, pasábano por aí e ese dibuixo quedaba reflexado na vasija. Pois eses mismos símbolos aparecen en Troia, aparecen no castro de Santa Tegra, aparecen no castro do Monte dos Cubos de Tuni. É dicir, era como un molde dun poblado, é dicir, dun pobo, dunha tribu que vivía aquí, vivía en Troia, que era entender que, bueno, que este poboado pertencía a unha tribu que hoxe en día máis ou menos ven do Baixo Miño e do Val do Tera, que sería unha tribu que vivía aquí, e que tiña unha importancia moi grande por a exportación comercial, e ese era como un símbolo pois, destas terras, é dicir, antiguamente, do poblado destas terras de aquí. Falando un pouco das investigacións, a primeira que nos chega é do ano 1927, son de dous historiadores do mundo bohemio clásico, é dicir, que foi Pericot e Pargas, Pericot e Pargas, que están facendo uns traballos en Mondariz, tamén do mundo histórico arqueolóxico, tamén estuveron en Troia, estuveron en varios castros, pois le chama a atención Caneiro, porque debe ser bastante coñecido na época, esa chega Caneiro. E o dato que teñen eles é que eles cando estudian Caneiro así por arriba, o castro está inteiro. Claro, nos anos 40 cando se empeza a sacar a arcilla, pero cando chegaron eles, ainda non sacarán, entón eles atopan o monte original como estaba. E eles, algo importante de mirar é a medida do castro real. Eles danlle que o castro ten en torno este-oeste 130 metros, norte-sur en torno a 120 metros. Hoxe en día, este-oeste, que foi de comer realmente os traballos de cantería, temos máis ou menos uns 80 metros de castro. É dicir que, gracias a eles, na primeira intervención, sabemos que máis ou menos desapareceu. O que é a croa alta do castro, onde estarían as vivendas e as casas, pois en torno desapareceu un 30% do poboado, non? Que hoxe pois é patrimonio perdido, iso xa non se recupera como que digo. Despois pasan os tempos, durante os tempos da ditadura franquista, os castros non se estudian, claro, era algo que non se podía tocar, pero así que remata a finales dos anos 70, volve a interesar os castros, volve a arqueoloxía a interesarse no mundo galaico, nos castros galaicos, e entón cando se volve a pôr en valor o que é Caneiro, non? Claro, o problema de Caneiro que había unha canteira que sacaba a arcilla de aquí, a parte para a cerámica de Riba de Teas, onde se eu, e perde valor realmente como para excavalo, é dicir, facer unha excavación polo en valor, facelo cara ao público, perde valor polo a sensibilidade que daba e o destruído que estaba, pero no mundo de estudio, historia arqueolóxico, o que vos comentei antes, como se daba cruce de cultura atlántica e mediterránea. É un castro de apareceron moitos restos importantes, e demais, sí que se pon en valor como estudio da cultura castrexa. Entón, cando chega, sobre todo,
Hidalgo con Cuñarro se fai un estudio non só do Castro, senón un estudio de Pozar aos redores bastante importante, e volven a surgir, non? Restos que estaban daquela apareceran, porque se descoñecidos como a espada antenas, ou puñal de antenas, que se pode por aí, Sergio, explicaremos a importancia, por exemplo, este tipo de arma, de puñal, é totalmente xa do mundo atlántico, é dicir, do mundo... Isto, por exemplo, non aparece no Mediterráneo. Esto puede aparecer en Galicia, puede aparecer en Asturias, na Bretaña francesa, en Irlanda, en Inglaterra. É unha forma de diseño de arma característico do mundo céltico. E por que chaman espada de antenas? Ahora unha preguntilla para vos. Se podes a original, é ese. Aí está. Por que chamarían isto espada ou puñal? Porque era corto de antenas. A ver se alguén o descubre por qué.